Saúdos, benvidos, séntome hoxe con Pepe Paz, presidente do Colexio de Enxeñeiros Agrícolas de Ourense, porque o sábado celebran aquí unhas xornadas sobre viticultura. Benvido. Moi bons días. Unhas xornadas que veñen a tomar non o relevo, pero sí o testigo de outras xornadas, daquelas xornadas agrarias que organizaba o colexio. Sí, eu dos meus tempos mozos ainda non era nin colexiado sequera, porque non tiña o título. Si que lembro as xornadas agrarias que se facían no colexio, que era a través da Caixa Rural, eran importantes na comarca e hai moitos escritos e referencias delas e publicacións. Logo, nesta etapa do Colexio de Enxeñeiros, decidimos retomar un pouco eso, evidentemente non seguindo o guión daquela, senón que queremos facelo unha forma actualizada. Neste caso, van ser as primeiras xornadas que organicemos no Colexio Oficial, e tocou o tema da viticultura. Tiña que ser a viticultura porque se hai un sector que ten un peso específico en Ourense importante, ese é o do viño, non? Sí, entendemos que posiblemente no eido agrario en Galicia e casi a nivel español é posiblemente a actividade máis relevante, de máis proyección e incluso con moito dinamismo e podemos decir que ponteira, o sea, hoxe o mundo do viño en Galicia somos números un en moitos eidos, temos presencia en todo o mundo, temos viños con a relevancia mundial, iniciativas, enólogos, temos de todo. Logo, algo tan importante medioambientalmente, tan importante económicamente, pois necesitaba que fixéramos algo por ele e con ele. De aí surxiu esta iniciativa. Quen vai a estar presente e a que tipo de público van dirixidas as xornadas? Vamos a ver, os temas que imos a tratar normalmente son algo que escollemos ex profeso e basámonos en cousas que creemos que van ser importantes pois que están vivindo no sector. Temos o eido comercial. No eido comercial temos un Master of Wine de relevancia a nivel español, o sea, en España creo que hai 7 Master of Wine, un deles é o que vai estar connosco, que é un danés, Jonas, pois mira, ainda nin lle aprendín o... Como para pronunciar os apelidos. Tofterbro. Bueno, é un home que nos vai guiar moito nos aspectos de posicionamento dos viños comercialmente. É un home que ten moito conhecimento deso, ten observado que a veces grandes viños non están ben colocados como o seu prestixio de calidade merecen, logo penso que nos pode axudar moito. Ese é un dos temas a tratar. Outro dos temas a tratar básase nun conflicto que nos está ahora mesmo aparecendo, que é o tema dos produtos fitosanitarios. Evidentemente, todos somos conscientes que o abuso dos fitosanitarios son contaminantes e traen moitos problemas. A Unión Europea, pois, fai políticas a veces proteccionistas que debe facer, pero aparecen cousas puntuales que certa retirada de materias activas provocan efectos nas producións agrarias, neste caso na viticultura. Temos dúas áreas, o sea, que posiblemente sufran a retirada de certas materias activas ou a concentración delas, como pode ser o Ribeiro, como pode ser Rías Baixas. Logo, queremos que isto se trate, hai alternativas, hai o uso de plantas híbridas, hai cousas desas, e é outro tema do que queremos que estea presente nas xornadas. E despois, bueno, outra das cousas que tamén queremos incidir é o tema da seguridade do que estamos ofrecendo. Logo, queremos que o cliente, o consumidor de viño, poda estar seguro do que o que lle estamos vendendo sea eso, a nivel varietal e a nivel procedencia, a nivel de denominación de orixe. E hoxe, pois, queremos trasladar ao público tamén que hai técnicas
que permiten asegurar que iso vai ser así. Técnicas enolóxicas que teñen unha precisión. Logo, queremos que iso tamén quede seguro. As xornadas, evidentemente, son promovidas por un colexio técnico como é o Colexio de Ourense, pero están abertas a todo o mundo e, evidentemente, son pensadas por sector. Hai unha estreita relación, hai un feedback, un intercambio de información entre o colexio e as persoas que viven do sector? Sí, sin duda. Vamos a ver, o noso colexio é un colexio profesional. Dentro dos nosos profesionales hai enólogos, hai expertos en viticultura, hai algúns que se dedican a facer proxectos de bodegas, como é o meu caso. Logo, sí que hai unha interrelación real e directa, o sea, o noso colegio está posicionado xeográficamente en toda a provincia, pero ademais participamos no deseño e no desenvolvemento de moitos proxectos de vitivinicultores, tanto dentro da provincia como incluso fora. Por esa razón, os temas elexidos para estas xornadas son temas que preocupan agora mesmo o sector. Sí, son temas agora mesmo que están na preocupación, son temas moi importantes para todo o sector. Falaba das regulacións, das normativas que veñen de Europa. Moitas veces entran en certo conflicto coa realidade propia dun terreo, porque Europa é moi ampla. Claro, é que a veces queremos pôr énfasis neso, sobre todo a xente do rural a veces botamos de menos que nos teñan en conta nas regulacións. Gostaríanos estar presentes antes de emitir os decretos, antes de emitir as órdenes ou as directivas, e a veces podíamos arreglar algo. É evidente, somos conscientes dos riesgos que pode haber dunha mala utilización dos fitosanitarios, pero tamén somos conscientes da realidade da posibilidade productiva que hai hoxe no mercado. Logo, a veces chegan nos directivas que parece que non nos entenden, que non nos escoitan ou que non nos teñen en conta directamente. Iso no rural suele ocurrir bastante a menudo. No colegio sempre nos ofrecemos a todo tipo de institucións a dar a nosa opinión. Dar a nosa opinión non significa que teñamos a verdad, pero sí que contar connosco a veces evitaría problemas. Hai uns días participaban nunha reunión do Consello a nivel nacional e nesa reunión, entre as cousas que se abordaron, está esa futura lei, non, que vai definir un pouco por onde vai a ir a profesión. Vamos a ver, está aínda moi incipiente a lei de enxeñería. Pero estáse contando co colectivo? Claro, bueno, de alguna forma que nos está patrocinando é INGITE, é un colectivo de ingenieros a nivel nacional, pero realmente o Consello Xeral de Enxeneiros Agrarios, os agrícolas, estamos aportando moito e, bueno, somos parte importante e queremos que eso se desenvolva, entendemos que é necesaria. Pero, bueno, isto influiría no que é no tema da nosa profesión, pero eso non arreglaría co resto das institucións que contan connosco. Connosco, e quen dice connosco, que é xente toda do rural, os que están vivindo do sector agrario, do sector primario. Estes días no campus de Ourense estánse vivindo, bueno, sucédense os diferentes actos de graduación, non? E hai unha nova tandada de enxeñeiros agrícolas que salen agora, non? Hai moita diferencia de como se saía antes a como están saindo agora, a formación que reciben? Non sabría decir, evidentemente fai moitos anos que acabei ingeniería, non estou no día a día dos que están salindo agora. O que sí notamos no colegio é que aos novos colegiados lle costa tomar a iniciativa de exercer a actividade libre. O sea, parece que necesitan alguén que os protexa, alguén que estea por encima, que queren ser funcionarios, queren traballar para unha empresa. Cando hoxe temos unha demanda do noso traballo por parte de empresas agrícolas, por parte de bodegueiros, por parte de viticultores,
e non atopan a enxeneiros novos nin vellos, os vellos tamén xa estamos en fase retirada, que podan facerlle eses traballos que demandan. O sea, hai moita demanda e pouca oferta. O sea, tamén hai ese problema de remuda xeracional ao que se enfrentan múltiples sectores, tamén afecta... Sí, bueno, fai uns días estuve precisamente na acta a graduación dos enxeneiros, que aí, bueno, tamén hai máis cousas, porque hai o que lle chaman os grados blancos. Sí. Que os grados blancos están moi ben, están moi diseñados para actividades moi específicas, pero non son profesionalizantes, non poden exercer a profesión, non poden firmar un proxecto, que é precisamente un dos temas cos que pretendíamos deixar máis claro ca lei da enxeñería. Unha das problemáticas que queríamos abordar é precisamente os grados blancos eses. Bueno, o que digo, cando estuve aí, estuve falando ca nova remesa de enxeneiros técnicos agrícolas que salen aquí no campo de Ourense, que, por cierto, era o grupo menos numeroso os que poden exercer unha profesión, o sea, que non van necesitar de facer unha posición para poder vivir unha actividade. É unha actividade que produce satisfaccións. Eu son quen de dicilo porque toda a miña vida me dediquei á profesión por libre. Era un grupo menos numeroso e, bueno, estaba falando con eles que tiñan que ser un pouquinho máis osados, atreverse, e que hai campo de traballo e que desde o colegio que podemos apoialos en todo o que podamos. Agradecemoslle moitísimo que nos acompañara hoxe aquí, falamos destas xornadas, pero tamén un pouquiño da realidade do colexio e do sector agora mesmo, e seguiremos en contacto. Moitísimas grazas por acompañarnos. Moitas gracias a vos. A todos vostedes tamén recorden, sábado día 4, esas xornadas do viño.